En Galicia o verán comeza a dar os seus últimos sinais. A choiva gaña protagonismo e con ela toca recuperar o xersei e empezar a pensar no cambio do armario. Aínda así, o tempo non frea os plans de ninguén. A finais de agosto o tempo xa cambia en Galicia. Esta semana a choiva está a marcar boa parte da axenda barbanzá e as temperaturas comezan a deixar atrás a sensación de verán. Na rúa, a maioría asegura estar preparada para este cambio, a adaptación forma parte da rutina e aínda que o bo tempo segue sendo preferido, a choiva non sorprende. Nosotros conocemos Boiro desde hace Aquí en Galicia é lógico, é normal. Claro que estou. Fai boa falta a chuvia. Bueno, eso é verdade. Está todo seco, os ríos non leva agua ninguna. Incluso as troites teñen botiñas de agua para beber, así que mira. Sí, bueno, hai que coller o que nos veña, total non podemos cambiar o cambio do clima, é unha realidade, cambia como a xente tamén. Aínda que para algúns a choiva podía esperar un pouco máis. Bueno, non deseaba moito. Non, porque teño dolor nos pés, que rompín os dous, e cando hai un cambio así, dame risa. E tampouco parece disposta a frear os plans. As actividades continúan e o día a día mantense. Iso sí, con paraugas, algo máis de abrigo como acompañantes e máis humidade nas casas. Onde sempre, estou jubilado, pasear, tomar un chiquito nisto. O sea que o tempo non lle para, non? No. Yo todos los días limpiar la casa. Sí. Mi hijo se encarga de guisar y mi marido de hacer las compras. Adaptarse ao que hai. Non hai máis remedio, entonces seguir co meu traballo. Con todo, tamén hai quen prefire aproveitar e descansar na casa. Non, xa estuve bastante fora. Xa me cansei. O cambio tamén se nota nos armarios. O momento de guardar a roupa de verán e recuperar xerseis e prendas de entretempo achégase, aínda que moitos prefiren agardar uns días antes de facer o cambio definitivo. Bueno, eso sí, tamén. Ainda queda bastante, ainda boa hambre. Algúns incluso xa deron o primeiro paso e hoxe mesmo decidiron recuperar o xersei. Sí. Non, hoxe puxen o jersei este. Non ven mal, Miren ao balcón, está así, ni fu ni fa. Entonces, pues, a chaqueta la vou por arriba e así. O verán aínda non rematou oficialmente, pero o tempo xa avisa de que o outono está cada vez máis preto. E en Galicia, como sempre, toca adaptarse sen deixar de facer plans.